Verbo intransitivo. 1. Comezar a moverse. Algo, alguén que estaba quedo. Non sentiches rebulir algo entre as silvas? 2. Moverse sen parar. As formigas andan todo o día a rebulir dun lado para o outro. Sinónimos: buligar, bulir. Estas son as acepcións do verbo rebulir no dicionario da RAC. Deberían incluir unha terceira. Asociación Cultural, Escola de Baile e Música Tradicional que leva 18 anos facendo un tremendo labor pola recuperación, difusión e posta en valor da cultura e da música tradicional galega. Hoxe falamos de rebulir como modelo interxeracional de achegar cultura, música e tradición á comunidade, a vez que exporta todos os seus valores dentro e fora de Galiza. E facémolo cos seus protagonistas. Que tal, moi boas, benvidos e benvidas ao Galiportus, este voso podcast, este voso programa que achega realidades de Galiza e Portugal, que une Galiza e Portugal voz a voz. Eu son Germán Estévez e estamos aquí nos estudios centrais de Radio Ariz 107.2, como sempre, da FM. E hoxe connosco dúas persoas moi señeiras, moi respetadas e moi queridas. Teño o gusto de presentarvos a Alexandre Sotelino Losada, profesor da USC, director da Escola Rebulir, Escola de Música e Cultura Tradicional. Moi boas, Sote. Moi boas, Germán. Moi boas a todas e a todos. E teño tamén comigo unha bella coñecida e amiga, Sandra González Sousa, presidenta da Asociación Rebulir. Que tal, Sandra? Hola, bo día, Germán, que tal? Bo día a todos. Agora entramos xa no meollo con vos, despois recordarvos que teremos unha intervención de Portugal de Aveiro. Falaremos con Cristina Gaspar e falarnos un pouquiño como directora da Escola de Etnografía de Cacia, dunha freguesía, dunha parroquia de Aveiro. Contarnos un pouco como é o seu vínculo ca Galiza e o seu vínculo con Rebulir. Para que nos estea ouvindo un pouquiño, comezo por ti, Sote. Que é Rebulir? Pois Rebulir é complicado de definir a día de hoxe. Empezou como un grupo de baile e música tradicional, pero 18 anos despois a mí xa non me gusta falar só de grupo, senón de proxecto. É un proxecto de recuperación da cultura tradicional propia, de difusión da mesma, da posta en valor da mesma, pero ademais tamén é un proxecto de dinamización rural, é un proxecto de vínculo coa comunidade, é un proxecto de creatividade. En definitiva, é un proxecto socioeducativo. Rebulir é complicado de definir en tanto a cantidad de iniciativas que temos sempre encima da mesa, pero bueno, supoño que durante esta conversa iremos concretando algunha delas e a xente que nos escoite pois irá entendendo que é Rebulir. Moi ben. Sandra, como naceu Rebulir e onde se localiza? De que estamos falando e onde está? Bueno, Rebulir está no concello de Ramirás, moi pretiño daqui donde estamos hoxe. Como naceu Rebulir? Bueno, pois Rebulir naceu despois dunha conversa no ano 2006 aproximadamente, no que decidimos mozos e mozas que éramos por aquelas, agora xa non tanto, do concello, máis pornos en contacto con Alexandre, con outra xente que viña nese momento de fora, agora xa son máis de Ramirasca de fora. Pois decidimos empezar por algo moi sinxelo, montar un grupo de baile de adultos, de baile de nenos e acompañar un pouco de música. E a partir de aí, pois medramos e seguimos medrando, cada vez con máis cousas, con máis proxectos, con máis ideas na cabeza que non paran. Ajá. Teño escoitado, tenme dito, bueno, xente moi próxima a vos, que Rebulir non é un grupo, que é unha familia. Isto sona moi ben, pero ata que punto é certo, Sote? Pois mira, Sandra estaba dicindo fai un momentiño, se non fora unha familia non te hubiéramos chegado hasta aquí. Ao final, isto empezou dunha boliña pequena, a bola foi crecendo, a bola nunca se rompeu, é unha cousa que fomos
tecendo, construindo e sumando, pero nunca destruindo. Entonces esta boliña que empezou polo eso, ano 2005-2006 veu medrando hasta hoxe dunha maneira unida, conxunta e compacta. Ao final iso tamén é unha familia, non? Somos xente que contactamos máis al lado estrictamente, digamos, entre aspas, profesional, lúdico da tradición, pois a veces sabemos como están as problemáticas da familia de cada quen, escribímonos, pedímonos favores uns aos outros, axudámonos dentro do que cada un e cada unha sabe facer. Ao final é unha rede grande, a día de hoxe con 120 socios e socias na asociación, unha rede moi grande, pero é unha rede unida, que pois eso é a definición. Que significa, Sandra, a tradición e a música folk, a música galega para tanta xente que, como comenta Sote, tendes na vosa escola? Pois, como di Sote, eu creo que é un punto de unión. O sea, máis alá de que, lóxicamente, a todos nos une a música, o baile e a tradición, e ao final un pouco recuperar do que vimos, non? Entender do que vimos, de onde somos, nós facémoslo a través do folclore, a través da música, pero tamén é punto de unión. O sea, eu creo que Rebulir é un punto de unión no concello de todas as idades, do concello e de fora do concello, porque temos xente, eu creo que de todas as partes da provincia ou de case todas. Ao final tamén é un lugar onde nos reunimos, onde podemos disfrutar de algo que é noso, que facemos nós e do que recollemos, o sea, vamos pasando por todas as xeracións. Eu creo que é basicamente punto de unión. Justamente nese punto de unión, que significado ten 18 anos despois, algo que podes dicir, bueno, é parte dun concello que se lle deu a volta a familias e a moitos nenos que están aí implicados. Como foisevos un pouquiño das mans? Quero dicir, a repercusión parece que me comentan que xa está un pouquiño máis alá de Ramirás ou incluso da Terra de Celanova. Sí, a ver, hai cousas que se foron das mans fai moito tempo, nunca empezamos sendo pouquiños e pouquiñas, movíamonos en coches particulares e a día de hoxe, bueno, somos o que dicíamos, decenas de persoas nun proxecto metidos e metidas. Entón, nese punto foise. Que pasa? É certo que nós sempre medramos cunha perspectiva de sostenibilidade interna. É dicir, de non ir máis alá do que podemos asumir, nin temos tampouco unha gran ambición de ir máis alá que mirar para dentro. Eu sempre me gusta decir que Rebulir é unha asociación que mira moito máis para dentro que para fora. En tanto que cuidar os que estamos dentro, que nós disfrutemos co que facemos, e se nós disfrutamos co que facemos disfrutar. Esa é unha das grandes filosofías que temos. Entón sempre miramos para dentro, non nos comparamos con ninguén, estamos disfrutando nós co que facemos. Esa é unha das cuestións. Pero, por exemplo, para citar unha das iniciativas que tivo moito éxito nestes anos, era a Noite de Fiadeiro. A Noite de Fiadeiro desenvolveuse durante 13 edicións. Que pasa? A Noite de Fiadeiro empezou como algo intimista, recreando que eran os antigos fiadeiros, e na última edición, na número 13, que xa sabíamos que iba a ser a despedida, estábamos falando de que cerca de 50 colectivos estaban vindo a tocar a Ramirás, máis de 400 persoas tocando, con máis público. Era algo totalmente inasumible de maneira organizativa, era algo que a nós non nos gustaba como estaba funcionando, e que nós mesmas e nós mesmos deixamos de disfrutar. É dicir, nós mesmos estamos agobiados coa organización de algo diso, e como facemos desde unha perspectiva totalmente altruista, dixemos, pois este proxecto acabouse, pechámolo e vamos a outra vez volver atrás a algo máis pequeno no que nós o pasemos ben. Esa é a idea central desta asociación e por eso creo que funciona tamén. Iso que comenta Sote de algo máis pequeno ven sendo ahora a Verbena do Reia, pode ser, sí. Non? Contanos un pouco, Sandra, que é. Pois a Verbena do Reia, eso, despois o que decía agora Sote, non? De írsenos das mans completamente o fiadeiro. Decidimos facer algo máis pequeniño, algo máis para nós, para a nosa xente, para os socios e as socias da asociación, no que nós desfrutaramos. E para iso decidimos renderlle homenaxe a unha das persoas senlleiras, bueno, nós decimos que é da terra, é un concello de Ramirás, concello de Cartelle, o Reia, que era un gaiteiro ben coñecido, digamos que se movía por toda a contorna. E foi unha maneira tamén de renderlle homenaxe a alguén que é noso, non? A alguén que é
propio da nosa terra. Daí ven o nome, que é a verbena do Rella, que é algo moito máis íntimo, moito máis pequeno, no que nós desfrutamos, que é do que se trata. A asociación baila, coñece outros grupos cos que tamén intercambia, porque ao final desto tamén se trata de que o que nós temos se eleve a outros lugares, e eses veñan e vayan e se coñezan entre eles e todos disfrutemos da tradición. E eso se trata a verbena do Rella, basicamente. Canta xente tendes en común na asociación? Dixestesme 120 socios aproximadamente. Este ano ainda hai xente matriculándose, pero estamos cos números do ano anterior. Cada ano estamos indo un pouquiño máis, de novo insisto na sostenibilidade, tamén por unha cuestión de infraestructuras e por unha cuestión de logística persoal. A día de hoxe somos 7 profesores e profesoras na escola de baile e música tradicional, con diferentes actividades e colectivos de todo tipo, de idades desde os 4 aos, non digo 90 porque non temos ninguén de 90 anos, pero indiferente. E temos disciplinas de todo tipo, temos acordeón, temos canto e pandeireta, temos gaita, temos percusión, temos baile tradicional, temos tamén unha escola de etnografía con as que facemos saídas. Bueno, esa é un pouco a cuestión de que temos un número de alumnos e alumnas alto, pero que creemos que a día de hoxe manexamos ben. Por destes anos, quería fiar un pouco por aí, vos como profesores, estivestes en contacto todos estes anos que pasaron para todos, cal é a sensación, supoño que de felicidade inmensa, cando vedes que hai rapaces que lle saíron os dentes, e rapazas que lle saíron os dentes en Rebulir, e que agora pois son, adultos que incluso mesmo están, noutros grupos veciños e continúan eles un poquinho ca súa carreira. Sí, son adultos, mesmo falábamos foi un momentiño. Temos xente formada en Rebulir que se está convertindo en referentes na música tradicional. Eso para nós é o maior orgullo que pode ter calquer mestre. Eu son mestre nas dúas facetas da miña vida, e ver como o teu alumnado colle o teu testigo, asume iso que tú vives como unha pasión tamén, e o reproduce noutros lugares, é o mellor que pode pasar. Onte mesmo, estábamos falando, ahora mesmo antes de entrar nesta conversa, que un compañero noso, que é Ismael, que ahora está levando pois o grupo de baile da Coral de Ruada, está levando o grupo de Solpor de Celanova, está levando en Irixo, está levando varios grupos. Entonces vimos como Ismael está facendo carreira no baile tradicional. Maior orgullo non podemos sentir, polo menos pola miña parte, e toda a disposición. E como onte mesmo foron a Luar, e parte dos seus compañeiros de Rebulir pois o acompañaron nesa nova andaina, é dicir, amigos e amigas que apoian outro compañeiro que está iniciando un grupo de baile tradicional nun colectivo como a Coral de Ruada, para nós referente absoluto, e apoiándonos. É que hai moitos indicadores que nos falan do que falamos fai un momentiño, non? De que somos familia e que máis alá do persoal pois está esa parte en común. Sandra, ti que tamén che saíron os dentes nesto, levas toda a vida e xa estiveches na banda de gaitas previa e demais, todo este percorrido que xa tes de vida, pódeche, un pouquiño corroborar máis ou menos a idea de que o tradicional está de moda, máis, menos, igual, como ves a situación? A ver, agora mesmo sí que é certo que o tradicional atravesa un momento moi bo. En canto, xa non todo o que nos trouxeron o tema das tanxugueiras e demais foi algo moi positivo para o mundo tradicional, para que se coñecese a música en galego, que ao final é do que se trata. Sí que é certo que nos notamos que máis xente tiña interese en coñecer a asociación, en aprender a cantar, a tocar, a bailar, ou sea o que fora. Tamén agora moitos outros grupos están saindo, están xurdindo. Eu creo que é un bon momento para a música tradicional. Lóxicamente a nós tamén nos beneficiou porque houbo o COVID. Sí que é certo que, pois como a todo o mundo nestas cousas, cando traballas en grupo, en colectivo, que a idea da colaboración
e de xuntarse perdeuse un pouquiño, pero si notamos ese repunte outra vez neste momento, non? Nesta boa tempada que esperemos que dura. O que é desto é que ten que perdurar. O sea, está moi ben que haxa un boom, que a todo o mundo agora lle encante o tradicional, é perfecto, é estupendo, é maravilloso, pero esperemos que perdure, que aguante, que é o seu. Comentaba unha amiga que todas as familias parece que en algún momento teñen algún membro vinculado, vencellado ao mundo tradicional. Mesmo chegaba a atreverse a dicir que o tradi en Galicia ten máis poso aínda que o propio fútbol. Non sei se isto só te pode chegar a ser verdade. O gallá. No, refírome un pouco eses vínculos dentro da xente, da propia, no? Das familias, digo, con algún rapaz sempre parece que de ida ou de volta, ou a nai, ou o pai ou o cuñado. Non me refiro á visibilización, que igual a visibilización sí que debería ser outra, ou non. Sí, comprendo por onde planteas esa cuestión. É certo que moita xente pasou ou coñece alguén que está implicado en colectivos de baile de música tradicional e en Galicia eso tamén é unha forma tamén de conectar coa identidade propia. Incluso moito máis alá, sempre o digo, isto tamén é algo que me gusta e, bueno, eu tamén a veces son polémico, máis alá das ideoloxías. É algo que, máis alá de ideoloxías políticas, de pensamentos, a vinculación co territorio e coa lingua, ou mesmo incluso coa música e coa cultura que che definen, que che eres, por que eres e onde vas. Os grupos de baile música tradicional teñen feito moito. É dicir, nós temos coincidido, creo que todos os que, incluso os tres que estamos aquí, con xente que seguramente pense moi diferente a nós en cuestións políticas e moito máis alá, non sobre todo en grupos, e podemos estar facendo o mesmo e disfrutar en común e deixar eso a un lado por un momento. E creo que é algo bonito que ten a cultura tradicional, que non ten ese pouso intencionado, ou non debería de telo, hai xente que sí que utiliza, pero non debería de telo, porque ao final o que se trata é de xerar convivencia e de xerar colectivo. E ao final, bueno, tamén en definitiva, xerar país. Escoitades en algún momento, Sandra, en algún lugar, aí veñen eses gaiteiriños, aí veñen eses pandereiteiras, bueno, así como con esa condescendencia que ás veces se oía no pasado, ou iso cambiou? Non cambiou. O sea, isto é unha opinión persoal, o sea, refírome, non quero estendelo a que sexa algo xeralizado, pero sí que é certo que, bueno, basta ver que moitas veces cando un grupo de gaiteiros, por decirlo así, vai a unha festa, pois nin se pon o nome no cartel, non ponse grupo de gaiteiros ou grupo de música tradicional como se non tivesen nen sequera nome. Aí veñen os gaiteiriños dar a alborada. Eso é algo que sí que se segue mantendo no noso tecido rural, que é do que eu podo falar, é o que eu coñezo. Sí se sigue mantendo esa idea. Pode estar máis valorado a nivel global ou a nivel xeral, pero desde unha perspectiva máis pequena ou máis miúda, sí que seguimos sendo esas gaiteiriños ou as pandereteiras, ai mira que tocan. Levanto os brazos e fago tres. Aí creo que hai que diferenciar dúas cosas, que tamén dexo que dixando estou completamente de acordo, a veces nos cartéis aparecen, ou incluso a nivel orzamentario, pois se pide de favor, ven de favor, cando temos visto carteles, a nós tenos pasado, algunha vez de racanearnos 50 euros nunha festa para que o grupo faga pois 4 horas de actuación, o grupo de música tradicional, e de repente na mesma festa compartes cartel cunha macroorquesta, no cal 50 euros é unha miseria. Entonces, tenos pasado ese tipo de cousas, pero por outro lado, hai que poñer na palestra que creo que a música tradicional noutros contextos está collendo moitísimo máis forza. Exemplo, hai máis festivais de música tradicional, máis festivais me refiro incluso tipo folk, tipo foliadas, tipo seráns, hai máis xente que o valora, que se dá tamén certa dignidade ao tipo de evento. Pois vamos a citar, isto por facer publicidade, estes días están facendo xa creando a Foliada da Fonsagrada. Foliada da Fonsagrada é un festival moi grande, estamos falando tamén un clásico festival de Ortigueira. Están nacendo festivales, están creándose eventos en torno á música tradicional, á música de raíz, onde se está poñendo en valor a dignidade da mesma e non como algo secundario. Entón, hai como dous mundos nesta cuestión e podemos opinar nas dúas vertentes. Ou moi ben ou moi mal. Ou moi ben ou moi mal, sí.
Falaba outro día contigo tamén noutro programa que tivemos a sorte de coincidir e falarmos de patrimonio inmaterial, da importancia do patrimonio inmaterial, non, cultural, bueno, con toda a súa relación ca música, recollida, transmisión. Vedes que hai ese respeto, senón, bueno, falábamos un pouquiño da versión contraria, non? Pero digamos que cando o aire sopla a favor, cando veñen as cousas vendadas, hai ese respeto cando se viste o traxe, cando se canta, cando se bailan pezas transmitidas oralmente por outras xeracións. Hai de todo. Hai de todo. Isto é como en botica, que soe decir, hai absolutamente de todo. Hai grupos que nos preocupamos porque o que facemos, sendo artístico e sendo conscientes de que é algo artístico, que é algo con escenografía, sexa o máis original, o máis puro, o máis representativo, e que lle temos un respeto desde que poñemos o traxe. É dicir, eu, por exemplo, reconozo, Sandra pode opinar e decir o mesmo, pode opinar como compañera. Eu son bastante tiquismiquis co tema do vestuario, gústame moito, ademais, e cuido, porque desde o momento en que te vistes e estás poñendo un traxe, é como no momento en que alguén pon un uniforme ou está con un logotipo dunha empresa, é dicir, estás representando algo máis que a ti mesmo e a ti mesma. Para mí o traxe tradicional é un símbolo e representa algo máis. Que pasa? Hai xente que non opina como a min, seino, claramente. Hai xente que opina que o traxe tradicional, bueno, pois é unha vía para tocar ou o que sea, pero non lle dan importancia. Entón vemos de todo, vemos absolutamente de todo. Agora, se a pregunta é, o traxe tradicional é condición sine qua non para facer música tradicional? Obviamente, no. E de feito, eu son dos radicais, e digo, se o vamos a vestir, vestímolo ben, ou sí ou no, pero para ir a medias no. Quere dicir, se vamos ir de calquera maneira, prefiro ir de calle, e se vamos vestir, vestímolo ben. Non me gustan as medias tintas neste sentido, pero podese facer música tradicional sin ir con traxe. Porque vemos, Sandra, en tantísimos torreiros, despois faremos un pequeno dicionario para os non iniciados, vemos en moitísimas festas populares, digamos, pois moita xente sen ese traxe que comenta Sote e tan felices. Iso é irreverencia, iso é alegría, iso é defender o noso igualmente. O sea, é outro xeito de defender a nosa tradición e a nosa cultura. Un pouco do que comentaba agora Sote, non dou fe desa idea do traxe que ao final nos foi transmitindo e legando a todos, e ao final nós mesmas fomoslo legando ás seguintes xeracións. Unha vez se pon, hai que poñelo e hai que levalo ben posto. Refírome a andar, é o que decía el, a medias tintas non ten xeito nin sentido, pero non fai falta levar o traxe. O sea, refírome a música tradicional podes desfrutar desde moitísimos puntos de vista, desde moitísimas maneiras. Nun torreiro tampouco hai que facer un punto perfecto, nin un punto complicado, nin sexa o que fora. A música tradicional ao final trátase de achegar a todos, de que é parte de todos nós. Entonces, cada unha ten unha maneira de desfrutalo e de poñelo en valor. Que hai que vestir o traxe, o sea, que se viste o traxe, vestilo ben. É un contexto tamén de escenario. Si eso non se fai, desfrutas exactamente igual, irreverencia ninguna, vamos. De feito, perdón, que estaba a raíz desto, e xa que conectamos con Portugal, isto en Portugal teñeno clarísimo. De feito, despois vamos a falar con Cristina, me parece. É algo que teñen moi arraigado, o respeto ao traxe tradicional, o respeto ás tradicións, e o que significa como pobo. Creo que en Galicia a cuestión do traxe en algún momento deturpouse por cuestións históricas que todos coñecemos, vinculadas ao folclorismo e a unha visión de país que non era a real, é dicir, desvirtualizouse, pero é certo que moitos colectivos temos traballado en torno a isto. E o único, así, por complementar a Sandra e complementarte a ti, Germán, é que a música tradicional é algo que xa é do pobo, que é algo natural, que naceu de maneira natural, e temos que vivila e facelo como tal. É dicir, podemos facer e disfrutar e vivir a música tradicional desde unha mesa nunha comida a un torreiro, unha foliada, unha festa ou a un escenario, pero de maneira natural. Comentábamos ao principio do programa que se vos fora un pouco das mans, porque ao final empezas a organizar
un pequeno acto e convírtese nun macrofestival case, bueno, salvando as distancias, non? Hai tamén, vedes que pode haber algunha vez na que certa xente promova un certo elitismo. Refírome, son moi super tradi, non son todo inclusivo que debera. Sí, isto sí que hai en todos os ámbitos do mundo. É dicir, antes falábamos do fútbol ou de calquer deporte, e para todo sempre se intentan establecer niveis. E os que están en algúns niveis intentan matar a súa hexemonía e o seu poder. Na música tradicional tamén hai niveis, hai grupos de todo tipo e toda índole, e hai xente que vemos comportamentos e actitudes que para min, eu son, por exemplo, falo de min, independentemente de ahora de falar de Rebulir, é unha persona que entendo a música tradicional como unha vía para convivir e coñecer xente máis alá do seu nivel artístico, digamos así, pero tamén é certo que ves que hai xente que marca distancias, pois con xente que está empezando a bailar, con xente que non está ao seu nivel ou que considera que non está ao seu nivel, e isto, bueno, tamén é unha opinión certamente polémica e que seguramente habrá xente que non este de acordo comigo, pero a estas alturas, pois é a miña opinión, e que non lle guste, pois aí queda. Bueno, ao final tamén nós isto é algo que sí que tratamos de inculcar ya a escola, na que damos clase, da que hai moitísima xente que ao final eses niveis non teñen que quedar dentro. Refírome, non existen niveles, todo o mundo debe ter acceso á tradición e acceso a bailar, e iso témolo claro, creo que dende que empezamos con Rebulir témolo claro absolutamente todos e todas os que estamos aí dentro. Moi ben, continuamos falando con Sote e con Sandra, estades no Galiportus, o voso programa galaico portugués, e deixámosvos un momentiño cun temazo duns amigos que estiveron varias veces no festival, na verbena do Reia. As dúas veces que se celebrou estiveron, mas tamén é certo que con Josiño da Teixeira ou con Nati que de Xinza temos contacto porque, bueno, noutros contextos temonos visto, e certamente son amigos e amigas. Pois con tanto vos deixamos uns minutiños e xa facemos ponte aérea, cruzamos o Miño e comentamos máis cousiñas con Rebulir. E continuamos aquí no Rebulir, ia dicir, continuamos con Rebulir no Galiportus, atravesamos o Miño, baixamos uns kilómetros e falamos con
Cristina Gaspar, desde Cacia de Andaveiro, ou Cacia. Cristina, moito bon día, hola. Olá, bom dia. É Cacia ou é Cásia? Bom dia a todos. Como é essa freguesia? É Cacia. Cacia pertence ao Concello de Aveiro. Desde Aveiro nos falas como directora da Escola de Etnografía de Cacia, directora tamén da Federación de Portuguesa de Folclore, pode ser? Estábamos comentando aquí con Sote. Sim, isso mesmo. Portanto, eu sou diretora técnica, uma das diretoras técnicas da Escola de Etnografia e também do Grupo Folclórico da Casa do Povo de Cacia. E pertence também à direção da Federação de Folclore Português, certo? Como é o vosso traballo no día a día da escola? Cristina, contanos un pouco. Sim, eu vou falar um pouco de ambos, porque acabamos, embora sejamos associações distintas, a Escola de Etnografia e o Grupo Folclórico, há vários traços comuns, nomeadamente as pessoas, algumas pessoas. O da Escola de Etnografia, portanto, no fundo, é uma escola que promove o ensino do folclore e da etnografia junto de crianças e jovens. Não só o seu ensino, mas também a sua divulgação e preservação. Do grupo folclórico, idêntico, embora o público-alvo seja outro. Não é? Esse é um grupo público mais jovem, adulto. A Escola de Etnografia é mais direcionada para crianças. En que momento está a música tradicional, a cultura, a etnografía? Como ves a situación en Portugal? Hai, digamos, está crecendo, hai empuxe, hai forza? Na minha perspectiva, tem vindo a existir um acréscimo de forma crescente, não é? Do gosto pela cultura tradicional popular, incluindo a música. Não tanto quanto desejamos, nós também desejamos sempre mais, não é? Nós somos uns apaixonados por esta arte, por esta ciência, mas tenho a noção que quando eu era mais jovem que me sentia um pouco isolada neste tipo de paixão. Portanto, não havia muitos mais jovens da minha geração a seguir este gosto pelo ensino, pela preservação, pela promoção da nossa cultura tradicional popular. Eu acredito que, e sou da opinião de que tem vindo a surgir mais apoiantes, mais jovens, sobretudo jovens, com este tipo de curiosidade, por saber o que é que os nossos antepassados faziam, como faziam, e por promover a própria identidade cultural de cada zona específica, não falando aqui a nível do país, mas das várias regiões. Portanto, eu acho que nós, enquanto grupos de folclore, ou associações ligadas à etnografia e ao folclore, temos essa forte responsabilidade, não só de estudar, de investigar, de promover, de divulgar, mas também de criar este gosto, não é? De captar novos públicos. E acredito que esse trabalho tenha vindo a ser feito, pode obviamente ser melhorado, e deverá ser sempre melhorado, porque, como nós dizemos aqui em Portugal, parar é morrer, não é? E devemos ter sempre algo que nos faça fazer sempre mais e melhor rumo a uma excelência que talvez nunca consigamos alcançar, mas é isto que nos faz andar sempre para a frente e querer fazer melhor. Cantos profesores sodes, cantos alumnos, canta xente conforma a vosa escola, Cristina? Sim, a Escola de Etnografia neste momento tem cerca de 15 jovens, não tantos 15, peço desculpa, 10 jovens nos corpos sociais, são órgãos da direção, do Conselho Fiscal, da Assembleia Geral, e depois a nível de crianças 15 também. Nós neste momento não temos muitas crianças. Já nos temos apercebido, a Escola de Etnografia tem 20 anos de existência e que mais ou menos de 7 em 7 anos temos aqui um ciclo a renovar.
porque as crianças, que os jovens tornaram-se grandes demais, alguns passam para o grupo adulto, outros seguem os seus próprios outros caminhos, que não este, e depois temos que captar novas crianças desde pequeninas para fazer um novo ciclo. E estamos neste momento a passar por esse ciclo, portanto estamos com cerca de 15 crianças, mas digo-vos que são crianças, como eu costumo dizer, de raça pura, porque são 15 viventes. Portanto, e às vezes estas questões do gosto e desta paixão pelo nosso folclore, pela cultura tradicional popular, pelo nosso património material e imaterial, ensina-se muito bem, mas notamos a diferença que alguns deles parece que vêm com essas competências e com esse gosto inato, porque parece que já nasceu com eles. E nós temos só depois que os orientar e que os alinhar e que lhes transmitir mais competências. Mas nesta fornada, vá lá, de 15 crianças, parece que todos eles já nasceram com esse bichinho e é muito bom, é muito gratificante. No grupo adulto temos cerca de 50 elementos. Cristina, sabes que este é un programa de un pouquiño de cultura, de música, de lingua. Estamos intentando unir o que tanto temos en común entre Galicia e Portugal. Hoxe estamos falando de cultura e música tradicional con Alexandre Sotelino, con Sandra Sousa. Creo que os coñeces ben, están aquí comigo ouvente. Sí. Estiveches xa en, digamos, no festival en Ramirás convidada máis dunha vez, non? Con Rebulir. Sim. Contanos que tal foi a experiencia. Desde já, é isso. Desde já um abraço forte a ambos, sobretudo ao Alex, que o Alex não é de Cacia, mas é como se fosse. Também já por cá esteve várias vezes e de há longos anos até à data. No Festival Rebulir tivemos, salvo erro, 3 vezes, 2012, 2016 e agora mais recentemente em 2021. Foi em todas as vezes que aí nos deslocámos uma experiência muito boa, não só pela qualidade cénica de artes e espetáculos do próprio evento, porque há um grande rigor na sua organização, como também pela qualidade etnofolclórica, porque é um grupo que se preocupa em fazer bem, em trazer outros grupos representativos das suas zonas e com bastante diversidade ao nível de mostra etnográfica ao público. Com um público fantástico, portanto, sempre com a casa cheia, um público participativo, que isso é extremamente engrandecedor para quem está em palco. Neste caso o palco pavilhão, mas é um palco. Mais ainda, além de todas estas questões técnicas e ligadas às nossas raízes tradicionais e ao bem fazer nesta arte, pela forma como nos acolhem. Portanto, nós no caso do Grupo Rebulir, temos de facto alguns anos de ligação e de relações mais estreitas e verificam-se traços comuns na forma de estar, na forma de acolher, na forma de respeitar o outro, nos valores implícitos às pessoas com quem lidamos. Portanto, obviamente que podia particularizar aqui no Alex, no Alexandre Sotelino, mas verifica-se também com todos os restantes que nos acolhem, com os guias. Portanto, esta forma de bem acolher, que também é muito característica nossa, permite-nos criar relações que estreitam por completo os quilómetros que nos separam. Fala-te o Alex, Cristina, está aqui. Hola Cristina, como estás? Olá Alex, tudo bem? Sempre tudo ben, a verdade que estou a gostar moito do que estás a dizer, ata estou a poñer colorado de tanta cousa bonita. Sí. Mas é certo que temos muito dedicado, exatamente. Temos unha relación que supera o propiamente xa artístico. Fai un bocadiño falábamos no programa de que nós utilizamos a tradición, o baile, a música como tamén unha forma de coñecer xente, que é unha das cousas bonitas que nos levamos, e precisamente este é un exemplo. Temos unha amizade xa de anos entre Rebulir e a Escola de Etnografía de Casía e o Grupo de Casía,
pero que vai máis alá do colectivo, xa incluso chegamos a ese ámbito persoal. Exato, é isso mesmo. Cristina, obrigada, Alex. Cristina, cada vez que viñestes a Galiza, dime un poquinho como son as vosas percepcións, como vedes esa ligazón que falades vos tanto, esa unión entre os dous povos, que sentides de especial? Olha, sentimos, não só aí, mas também noutras zonas da Galiza, e mesmo quando vamos a título pessoal, que a Galiza acaba por ser muito nossa irmã, sobretudo no que respeita a Portugal, até à zona do Voga, Mondego, daquele norte de Portugal até centro, porque há de facto, e está comprovado, como vocês sabem, essas relações históricas e não só, que se vão mantendo ao longo dos tempos. Portanto, sem tempos, os galegos vinham até Portugal nas suas labutas, nas suas artes e ofícios, assim como os portugueses iam para a Galiza. Essas trocas, não só comerciais, mas sobretudo de relações humanas, que se verificam nas várias influências a nível etnográfico, no folclore de ambas as partes. São trocas e são influências e são relações humanas que se criam e que se mantêm no dia-a-dia. Portanto, eu muitas vezes digo a brincar, mas quando digo a brincar é mesmo a picar, porque, como sabem, embora a Espanha seja o nosso país vizinho e costumamos dizer irmãos, há sempre aquelas pequenas guerrilhas históricas ligadas à invasão dos Filipos e por aí fora. E eu costumo dizer a brincar quando é para... Eu não sei se já uma vez eu disse ao Alex, mas se não ao Alex, a outros amigos aí da zona. Costumo dizer, a Galiza devia ser Portugal, não devia ser Espanha. Mas com todo o respeito, isto porquê? Porque, de facto, há um sentimento de ligação que já nos está intrínseco, não só pelo próprio dialeto, porque o dialeto é perfeitamente perceptível, portanto, há de facto origens comuns no dialeto. Nós temos zonas de Trás-os-Montes que falam praticamente galego, nós entendemos perfeitamente o galego e o galego a nós, e há toda esta ligação histórica, mas também pela forma de estar, não é? Porque nós somos, a nossa essência constitui-se por tudo o que nos antecede, pelos valores que nos incutiram, pelo saber ser, pelo saber estar, pelo saber fazer, e todas estas valências são muito comuns à forma como se vivenciam na Galiza. Talvez por isso nós atravessamos a fronteira, mas é como se estivéssemos do lado de cá, e acredito que esse sentimento seja recíproco. Portanto, é um povo igualmente caloroso, igualmente respeitador, para além de, obviamente, toda a beleza geográfica. Portanto, é um sentimento que é agradável. Está comigo tamén, Cristina, a Sandra, a presidenta da Asociación Rebulir, quereche saudar. Hola, Cristina, que tal, como estás? Sandra, buen día. Bueno, en primeiro lugar, moitas grazas polo que estás a decir da nosa asociación. Do noso festival. Sempre é un placer tervos aquí. De feito, sempre tentamos traer representación de Portugal, porque ao final sentímonos membros dunha mesma cousa, non? Dunha mesma identidade. Para nós un placer, esperamos vervos máis pronto que tarde, cando vos veñades e cando nos vayamos, a ver si se pode dar. Muito bem, muito bem. Vamos tratar disso. Vocês estiveram cá em... ajuda-me, Sandra. Em 2022. Sí. Penso eu. Na Romaria à Moda Antiga em Aveiro. Sí, no 22 estivemos. Foi? Foi así. Exatamente. Pronto. Temos que pensar nisso. Hai que ir argallando algo para próximas edicións. Hai que ir a combinar a próxima. Exatamente. Cristina, por acaso estamos à procura do... Exato, não estamos à procura, estamos a aguardar uma resposta do grupo de Espanha, embora não da Galiza, para a Romaria à Moda Antiga, mas nem que CIA. E já me lembrei, eu vou falar com o Alex, mas depois pensei que eu acho que vocês nessa altura não têm conseguido vir cá. Penso que coincide com exames da universidade, porque é sempre o junho, início de junho. Sí, claro, nós tamén contamos
con xente, a maioría da xente é estudante, entonces en tempo de exames ningún de nós se dedica a isto, ao final todos o facemos por ocio, entonces son etapas complicadas. Exato, exatamente. Cristina, bravo. Não faltarão oportunidades. Sí, bravo polo traballo que estades a facer, viva a etnografía, viva a cultura e a música tradicional. Un abrazo moi forte. Sabemos que o teu tempo está limitado, que estabas tamén nunha reunión. Moito obrigado por... Da Federação. Eu é que agradeço, está bem, dando-vos os parabéns e desejar maior sucesso para essa vossa preocupação também em preservar a vossa identidade e, sobretudo, de estimular a investigação destas ligações entre os povos, que é muito interessante. Obrigadíssimo, Cristina. Até a próxima. A todos. Até a próxima. Obrigadíssima. Adeus. Obrigada. Chao. Moi ben, eran as palabras de Cristina Gaspar desde Aveiro, desde Casía, directora da Federación Portuguesa de Folclore e tamén da Escola de Etnografía da súa parroquia, da súa freguesía, boa coñecedora do Festival de Rebulir, e continuamos un pouquiño máis con Rebulir e cos protagonistas falando dese famoso festival que ven sendo Sote Sandra Sote, o FIR, que ven sendo ese festival do que todo o mundo fala. Bueno, non sei se todo o mundo fala, nós temos que falar moito polo menos porque ocúpanos moito do noso tempo e da nosa ilusión. É un evento, quizás o evento estrela que pecha o ciclo anual para nós, porque é en decembro. Un festival curioso que se faga en decembro, pero así naceu, así funcionou e así nos gusta que siga sendo. Entonces, bueno, ten as súas dificultades pola época na que se organiza, pero aí está. E o FIR este ano vai pola 18ª edición, é un festival, un encontro de culturas. Precisamente é unha forma de ver como que se fai noutros lugares moi diferentes dos nosos, como este ano pode ser Senegal, Bolivia, Extremadura, Portugal ou outros sitios de Galicia, teñen o mesmo sentimento que temos nós, e ao final tamén é unha forma de evidenciar que as tradicións, independentemente de onde estean situadas, de onde nacen do povo, nacen para o povo, e é unha forma tamén de traballar e educar para a paz e educar para a convivencia. Entonces, o FIR ten esa idea de promover unha conexión con outros povos, con outras culturas, con outras xentes, e tamén levalo a un lugar como é Ramirás e poñelo no mapa como epicentro da música de raíz, pois por menos unha vez ao ano, durante 4 días, que é o que dura este evento. Falamos de decembro, verdade, Sandra? Contanos un poquinho tamén os premios que entregades. Pois, bueno, os premios decídense alo por agosto, máis ou menos. Formamos, bueno, hai tanto xente especialista na rama, membros da asociación, membros, bueno, da Xunta, da Deputación e demais, que un pouquiño tamén, se non contásemos coa súa colaboración, o festival pois tampouco podería ir adiante. Hai sempre que tirar darlle as gracias ás entidades públicas e privadas do propio Concello tamén que nos axudan, que os nosos veciños tamén sempre están aí. Pois sí, este ano os premiados son por un lado Xurxo Fernández na categoría de música tradicional, que ten unha traxectoria bastante longa, trascendente e vital para a música tradicional. Logo, unha das grandes novidades é outros dos premios a Radio na Palleira, que é o premio Lume na Palleira, perdón, da Radio Galega, programa da Radio Galega. Eso, quería decir da Radio Galega, Lume na Palleira, ao final acabei mesturando unhas cousas cas outras. E daí que a quen se lle dá o premio homenaxe. E, por último, bueno, digámoslo así, o máis coñecido de todos, que é do que non me acordo do nome. Luís Zaera, en artes escénicas. Son 3 categorías: música galega, artes escénicas e o premio homenaxe. E depois tamén temos unha mención honorífica,
que a mención honorífica está este ano dedicada á emigración galega en Suiza, do cal tamén moitos veciños e veciñas pois algún día tiveron que ir e fixeron tamén país fora das nosas fronteiras e siguen o facendo. Entón, son eses 4 galardóns: Suso Fernández, o programa Lume na Palleira da Radio Galega, Luis Taera en Artes Escénicas e a mención honorífica que é para os galegos e galegas emigradas na Suiza e as asociacións derivadas. É dicir, estamos falando dun festival, comentábamolo antes, das cousas que se nos van un pouco das mans, un festival que comeza, bueno, pues sendo algo local e de repente un festival internacional de recoñecemento a trayectorias, de recoñecemento a outros espazos musicais e culturais, un festival etnográfico, un totum revolutum. Sí, é un festival, eu sempre digo, da música de raíz e da cultura de base, pero tamén do intercambio. Empezamos os xoves, este ano as datas son do 14 ao 17 de decembro. O 14 é un día de formación, sempre dicimos que o primeiro día é un día para aterrar, para formarnos, é un día no que temos, se inauguran, temos varias exposicións, feiras, vinculadas tamén aos lugares onde veñen os colectivos que participan este ano, formación este ano vai ser en audiovisual, danzas do mundo. O venres anos é o día de intercambio, máis de intercambio cos veciños e veciñas, porque temos obradoiros no centro de maiores, é dicir, na residencia de maiores do Concello, na escola tanto infantil como a escola primaria do Concello. É un día de aterrar tamén na vila, na capital da comarca, que é Celanova, con algunhas actividades como a folia de itinerante. E o sábado é o día gordo. Isto é o día do gordo do programa, como en todo sempre hai, é o día no que xa están as actividades máis centradas, é a gala central, a gala na que se moven centos e centos de persoas nun concello de 1.500 habitantes, casi se duplica a población nese día. Entonces é un evento que ademais da relevancia etnográfica ou artística que poda ter, tamén ten unha relevancia social incluso, e non podemos negala económica para o revulsivo. E o domingo pechamos con algunha animación de rúa e algún obradoiro, pero é un totum revolutum de actividades no cal xa nos vemos obrigadas e obrigados a contratar tamén xente para que nos bote unha man na organización. Estamos falando dun equipo organizativo dunhas 40 e pico persoas, entre as cales xa hai xente de prensa, xente de protocolo, xente que está facendo a producción, fotógrafos. Estamos falando dun equipo xa grande atendendo os diferentes focos abertos. Pues casi me está descontando, bueno, xornadas do folclore, non? É dicir, a nivel de son as xornadas, é un festival que abrangue varios días, que como ti ben dís, moviliza moitos medios, dalle unha volta completa ao concello, a un concello pequeno e rural eses días. Comentádeme brevemente tamén un pequeno repaso histórico de premiados, de grupos, de momentos, se é que en poucos segundos se pode facer eso. É dicir, que en que momentos vos quedades destes, cantas edicións dicíades? 18. Nestas 18 edicións, esos momentos que decides, eso vai me quedar para sempre. Pois mira, veme a cabeza así de partida un moi bonito. Nós tivemos a sorte de premiar tamén no seu día Kepa Junquera pola súa vinculación con Galicia. Kepa Junquera foi unha persoa maravillosa que no festival estuvo tocando no noso festival, que quiso interactuar ca nosa escola, facer incluso unha colaboración con xente da nosa escola. Estuvo con nós outra persoa maravillosa premiada, foi Guadi Galego, que incluso nos visitou na asociación nun evento porque dixo, este festival está moi ben, pero non, quero ter un encontro con vos. E tivemos un encontro co grupo moi minimalista con ela, cos seus fillos, co seu marido. Foi unha cousa moi bonita. Temos tido tamén premiados e premiadas que incluso se quedan despois o que é a parte máis lúdica do festival, que é a festa de convivencia que é o sábado a noite, como pudo ser Leilía en algún momento, que se quedaron connosco, bueno, xente que se ten mergullado no que é a dinámica. E bueno, premiados e premiadas de xente moi conocidas como Morris, como Rosa Cedrón, Fuxan os Ventos, que estuvo ano pasado, Celso Fernández San Martín. Estamos falando de 12 edicións dos premios, que non son 18, os premios empezaron máis tarde. Xente con unha relevancia artística, social importantísima, e colectivos, bueno, de todos os lugares que te podes imaginar, teñen chegado hasta Ramirás, lugares tan lonxanos como foron o ano pasado a Illa de Pascua
ou máis conocidos como pode ser Bolivia ou europeos, Francia, obviamente Portugal sempre presente, pero están chegando colectivos de puntos moi diversos do globo a un lugar como é, eso sempre digo, Ramirás, cando entran por aquel concello neses autobuses tan grandes que suelen traelos, a veces din como pode haber un evento desta característica nun lugar tan pequeno, pero esa é a gracia, é dicir, non vai ser todo nas capitales e nas vilas, e nós como entidade que bebe da tradición e que bebe a tradición a súa vez bebe da nación no rural, creemos que debemos tamén ao propio concello, aos seus veciños e veciñas, un evento destas características. Festival, dime Sandra. Eu, sin duda, os que decías, non, os momentos cos que te quedas, eu co que quedo, e agora vou ver a cara de Sote cos domingos, non? Os domingos, cando todo se apaga, cando recolles absolutamente todo, porque non nos esquezamos que ninguén da asociación se dedica a isto. Para nós é algo que facemos de xeito totalmente altruista, buscando, pedindo, petando en moitas portas para poder levar a cabo algo así, e sen todos e todas arrimar o lombo, ao final non poderíamos facer nada disto. Supón moitísimo traballo para todos os membros da asociación, para todos os que estamos aí, e sen eles non tería sentido. Para os veciños e veciñas de Ramirás que colaboran con nós tamén, é moi importante algo destas características. E o domingo, cando pechas todo e dis, bueno, acabou, vamos a analizar todo o que pasou, e dis, pois outra edición foi ben. Bueno, pasamos por temporales, por pandemias, por diversas cousas, pero ese domingo de reunirnos todo o grupo e decir, ata aquí, recollemos todo, saiu ben, xa foi, podemos repetilo. Eu creo que para min os domingos son de risas tamén. De risas, son caras de cansanzo, pero son os momentos de vivimos 4 días intensos, vamos a contarnos anécdotas que pasaron en paralelo que non vimos e que non vivimos, entón son ser de moitas risas. Estades en redes, rebulir.com, o festival ten páxina propia? O festival ten páxina propia, festivalrebulir.info, e tamén redes, tanto redes sociais de Rebulir, redes do festival, nas cales, pois certamente estamos bastante activos para ir informando todo o mundo os pormenores que imos tendo. Lembramos este ano o festival será? Do 14 ao 17 de decembro, estamos xa a menos dun mes. Lembrade, Ramirás, xusto ao ladiño de Celanova, entre Celanova e Cortegada, sur de Ourense, sur de Galiza, para os portugueses que veñades cruzar o Miño e á dereita. Bueno, si vindes pola raya seca, á esquerda. Quédanos un par de cuestións para ir xa acabando. Falamos agora de cousas moi grandes como é o Festival Internacional. Volvo outra vez ao pequeno, porque teño unha compañeira por aquí lanzándome preguntas tamén para vos, unha amiga vosa, Laura Durán, que vos manda unha aperta moi grande, e estáme dicindo que comentedes un pouquiño dos Reis Magos tamén, porque é algo moi bonito, é dicir, esas pequenas cousas que non san tanto nos xornais, pero que gustan tanto no Concello. Sí, a asociación fai xa bastantes anos, quiso recuperar a tradición de Reis, e a tradición de Reis en 2 puntos. Primeiro, os cantos de Reis vinculados propiamente á música tradicional, que é o que facemos na escola, pero tamén a propia celebración dos Reis Magos e a chegada dos Reis Magos a Ramirás. Era algo que, bueno, non se estaba facendo naquel momento. A asociación foi invertindo para comprar vestuario e facelo así. E é tan bonito como que implicamos os veciños, hai veciños que foron emigrados e teñen algúns coches así bonitos, clásicos, os cales son os que levan os reis, vestimos tamén os veciños, visitamos diferentes parroquias e visitamos os maiores no centro, na residencia de maiores, que é un momento precioso, os maiores cando reciben os Reis Magos e a súa corte, pases, guardias reais e demais. E algo que tamén o pasamos, é un día que disfrutamos moito, porque eso, vestímonos moita xente da asociación, chegan as súas majestades os Reis Magos a Ramirás, os nenos e nenas teñen unha conexión directa con eles. Hai que pensar que nas capitais os reis teñen menos tempo para atender a todos os nenos, pero nun concello onde visitan 50, 55, 60 nenos, falan con todos e cada un, danlle un regalo, teñen unha merenda con eles. Entón, os nenos están falando co reis, están vendo os reis de verdade e viñeron a visitalos ao seu lugar. Temos anécdotas de todo tipo neste sentido, non? De
mira que este ano cambiei de dirección, xa non estou vivindo no Picouto, estou vivindo ca miña abuela, non sei que tal, a ver se me vas deixar na casa que non é os regalos. Este tipo de comentarios que despois os Reis Magos nos contan, xa, máis en petit comité, que son moi simpáticos, non? E esa conexión directa. Reis e outros entroidos, temos os maios, recuperamos os maios tamén, porque os maios na comarca de Celanova é algo que está bastante esquecido, pero hai historiadores que din que se celebraban, e nós tamén levamos recuperado os maios cos nenos e nenas, coa xente de asociación, xa levamos 4 edicións, me parece. Son estas iniciativas máis pequenas que nos manteñen vivos durante todo o ano, non só é a Verbena do Rella, nin só é o festival, son iniciativas durante os 365 días, creo que non hai ningún mes que non haxa algún obradoiro, algún curso, algunha exposición ou algo vinculado a Rebulir. Non parades quietos. Sandra, sí, no, quería che preguntar tamén, se queres apuntar algo máis disto, evidentemente, e a maiores, estamos falando todo o tempo de o mundo a Rebulir, contádeme un pouquiño tamén Rebulir ao mundo, porque sei que tamén facedes viaxes. Sí, a ver, realmente Rebulir tennos levado a moitísimos lugares, pois estivemos en Hungría, bueno, xa falando a nivel europeo, non? Pois en Hungría, en Francia, en República Checa, estivemos en Polonia, seguramente Suiza, algún outro que se me escrece, logo xa a nivel de Estado, non? A nivel nacional, pois fai pouquiño estivemos en Móstoles, este ano estivemos tamén en Granada. Eu creo que ademais de nesas viaxes, non? Ademais da convivencia ou de coñecer outras maneiras de facer e sentir o folclore, tamén nos sirven para xente que é dun entorno rural, dun entorno pequeno, ter a posibilidade de coñecer xa non só outras culturas, outras identidades, senón tamén de viaxar a lugares pois eso, de Europa, do Estado ou doutros lá onde vayamos, e facer mostra do que nós facemos, non? Eu sempre digo, non, que cando chegamos a isto é algo moi curioso, a mellor un poquinho polémico, cando chegamos a un lugar esperan que de repente saíamos a bailar flamenco, sobre todo en Europa, non? Saíamos a bailar flamenco porque van con ese concepto de, bueno, ven o que é o país e demais, non? E de repente saímos nós en filas separadas, as mulleres a turuxar, os homes a saltar, as mulleres tamén saltamos bastante. É un cambio, non? Din, oi, isto, que é o que está pasando, non? Que sucede de repente? Sempre pasa no que as cantareiras cantamos por un lado e os músicos van por outro, entonces entender ese concepto de que non vai todo unido, senón que hai cantareiras e hai músicos, costalle moito aos técnicos de son, é algo moi moi curioso. Cantos Rebulires fan falta, Xote? Cantos farían falta para normalizar a música e a cultura? O patrimonio. Hai moitos xa, hai moitos iniciativas. Rebulir é unha máis, nós falamos dela porque, bueno, primeiro que nos convidaches a falar de Rebulir, pero hai moitas iniciativas como Rebulir increíbles. Todo poden ser máis grandes ou máis pequenas, pero no momento en que 5 persoas se xuntan a cantar nunha aldea ou se xuntan a 5 mulleres ou 5 homes ou 5 nenos e nenas se xuntan por quedar en torno á música tradicional, xa é unha asociación, xa é un colectivo que está loitando por iso e está mantendo. Nós temos a sorte de levarnos moi ben con todos os colectivos da nosa provincia e de fora. Coñecemos colectivos grandes, colectivos pequenos, e todos, en definitiva, están aportando algo. E están nos aportando a nós e nós a eles. Isto non é ni Rebulir é mellor, nin Rebulir é peor. Rebulir somos unha peza máis na mesma o carro, e estamos todos o mesmo. De feito, sempre lle dicimos, no momento en que podamos axudar un grupo, botamos unha man, outras veces pediremos a un grupo que nos veña a botar unha man ou facer cousas en común, e esa é a gran riqueza que nos dá isto. Entonces, Rebulir, neste caso hai un, porque con ese nome, pero ao mesmo tempo co asentemento hai moitos. Imos ir xa acabando. A Axenda 2030 está moi de moda. Cal é a Axenda 2030 de Rebulir, Sandra? Como ves a cuestión máis alá, evidentemente, das túas circunstancias persoais e das de todo o mundo que xa levades bregado moitos anos? Como vedes esa axenda por os próximos anos? Que obxectivos, cal é o futuro vos?
Pois os obxectivos é, o primeiro deles é, creo que facer escola porque isto non pode quedar en nós, o sea, isto ten que, nós aquí en maneira de representación, pero somos moitos e moitas, facer escola é un deles, isto ten que seguir, non pode parar, non pode quedar. E unha maneira é dar o relevo a xente que ven detrás, ese relevo xeracional, que non quere decir que sexa xa, pero que esa idea dos que veñen detrás é moi importante. Outra é conseguir, se se pode, máis implicación dos nosos veciñas e veciños de Ramirás e dos arredores, que xa hai moita, pero ese punto de unión. E logo, pois, seguir coñecendo outros grupos, outras culturas, e seguir loitando polo que é noso, ao final. En remato cun pouquiño de dicionario, de vocabulario para os non iniciados, para, eu que sei, un ouvinte que estea máis pendiente de algún capítulo de natureza ou de escapadas ou de outro tipo de contidos. Por exemplo, aturuxo, Sote. O aturuxo é un berro libre. O aturuxo é unha forma de expresar ledicia e é un berro libre, simplemente animando, incitando a seguir tocando e a seguir bailando. Punto, Sandra. O punto é un movimento que pódese facer pois a diferentes ritmos e que normalmente, dependendo do contexto, saca unha persoa e as demais siguen. Esa forza que che dá para empezar a bailar. Regueifa. Regueifa, hai varias cousas que falar de regueifa. Regueifa pode ser un pan. Regueifa pode ser tamén un tipo de baile de noivos, o sea, de bodas, que está vinculada a ese pan que se facía nas bodas. E depois regueifa, por outro lado, tamén son desafíos. Regueifa é improvisación en verso, que entre dúas ou máis persoas que están desafiándose. O regueifa é polisémico, podíamos ter varias acepcións. Imos coller cada unha a que queira, evidentemente a máis próxima a música tradicional é un pouquiño, bueno, ya a música en sí, o combate que dis un pouco aí, a afrenta de estilos. Foliada, Sandra. Esa é complexa de definir. Foliada é convivencia de música, baile, cultura, canto tradicional, son reunións onde a xente de xeito espontáneo toca, baila e canta. Serán? É moi parecido a unha foliada. Ao final é unha festa libre, é un caos organizado, un caos musical organizado, porque cada quen pode tocar, pode bailar con quen queira, a pé de pista, dunha maneira horizontal. Entonces, serán e foliada podríamos equiparalo nunha mesma definición. O único que serán é unha forma de definilo, pois sobre todo na zona do sur de Galicia, Pontevedra e unha zona de Ourense tamén. Torreiro? O torreiro é o punto neurálxico onde sucede todo. O punto neurálxico onde se celebran estes seráns, estes fiadeiros, estas foliadas, e onde os grupos están a bailar e a tocar o lugar, o punto neurálxico. Noite de fiadeiro? Esa foi a nosa. Unha noite de fiadeiro era, bueno, antes, o sea, en antaño, co proceso do fiado, do liño, da lá e demais, a xente das aldeas sobre todo, tendía a reunirse nos palleiros ou en lugares onde podían, e aí cantaban, bailaban. O noso sempre decimos que non, que a nosa tradición, a nosa cultura galega é un pouco ligada ao traballo, aos descansos do traballo. Entonces, os fiadeiros veñen daí, de cando se facía todo o proceso de fiado, da lau, do liño ou do que fose, reuníanse e sempre había un momento pois para tocar, bailar e cantar. Rebulir, Sote, nunha liña. Rebulir? Pouco que decir, movimento, actividade, inquedanza. Alexandre Sotelino, Sandra. Pois casi irmán, diría eu. Irmán, compañeiro de vida, familia, de experiencias de todo tipo e amigo, ante todo. E Sandra, Sote? Compañeira tamén de andanzas e equilibrio. Sandra, a miña contraparte
xunto con Susana, que queríamos citar, somos é a contraparte de que cando temos moitas ideas na cabeza, pois traémolas a terra, e é o equilibrio, e tamén, antes de nada, amiga e referente. Moi ben, un luxo tervos aquí hoxe no Galiportus. Non sei se queredes ese último pequeno parágrafo de agradecemento, de despedida, de alguén que querades citar. Falabas de Susana. Hai moita xente que citar. Susana é unha peza clave tamén. Susana é das persoas que fan falta en todas as asociacións, vive na sombra, pero sin Susana non funcionaría Rebulir. E moita xente máis. Hoxe tamén nos gustaría, bueno, a min polo menos acordarme dunha membro da directiva que está pasando un momento complicado, que é Pilar, que está ingresada, bueno, cunha cuestión así un poquinho máis apurada, e tamén unha persona, bueno, que está sempre disposta, pero que é a esencia de Rebulir esa disposición, actividade e vontade de facer. Rebulir, durante 18 anos pasaron moitas persoas, e todos os éxitos que teña Rebulir, pasados e futuros, son compartidos por todo o mundo que pasou construindo neses 18 anos. Sandra. Ao final, quen queremos, se nos poñemos a citar, tardaríamos aquí, Dios mío, non sei canto. Pero Rebulir é a esencia, é que somos a xente que formamos parte de Rebulir. É familia, realmente é familia, é convivencia. As grazas son para todos os que formamos, dende o máis pequeniño ata máis maior, que formamos parte desta asociación. E a ti por querer falar con nós. E as familias, que estaba, veume na cabeza, as familias que tanto ben nos fan e que tamén dedican tanto tempo a traer a seus fillos e fillas a estas actividades. Canto paga unha familia, por exemplo, polo trimestre ou polo cota anual do seu fillo? Rebulir é certamente económico. Págase 5 euros o mes, pero 5 euros o mes por todas as actividades. É dicir, unha persoa que vai a pandeireta e a baile paga 5, unha persoa que vai a acordeón, gaita, pandereta, baile paga 5, e unha persoa que vai a solo a acordeón paga 5. Todo isto tamén é grazas ao Concello de Ramirás, que leva apostando a nivel institucional pola escola, como unha escola de música tradicional, igual que tamén hai unha banda municipal de música, cofinancia as actividades. É dicir, o Concello cofinancia as actividades e a asociación tamén busca o cofinanciamento por outros lados para manter esta cuota popular, porque, bueno, vemos que ten que ser de tamén algo accesible a todo o mundo e non elitista, non pode ser unha actividade elitista que por unha cuestión económica deixe fora alguén. Mandamos un saúdo tamén ao querido Milocho e a súa grandísima banda de música de Ramirás, que teremos sorpresiñas con eles no festival este ano. Agradecervos outra vez máis o voso tempo. Estaríamos falando 5 horas. Foi unha hora espectacular de radio con vos, e ata cando que irades. Aquí estaremos sempre dispostas e dispostos. E moitas grazas por todo. No Torreiro. Moi ben, amigos, imos rematando o Rebulir de hoxe. Recordades, rebulir.com. Sí. Aí tendes un pouquiño toda a información. Con Rebulir vos deixamos un pouquiño, como digo, por este episodio de hoxe. Nos estamos, xa sabedes, iVoox, Podgalego, Spotify, tamén en redes, encontradernos en Twitter e en Facebook, temos canal de difusión WhatsApp. Como sempre, Radio Ari 107.2 da FM, graciñas Carlos nos medios técnicos pola túa paciencia. Hoxe rematamos cun dos premiados deste ano de Rebulir, do seu Festival Internacional, Xurxo Fernández, cunha das súas músicas Acabamos. Un placer, obrigado, graciñas, ata a próxima. Erja baixo unha jamba, Erja xouba baixo unha jamba, caldeirada de pescada, polvarrella con cachelos, año espeto con cravo, sen año espeto, caldo de repolo, praqueo coma Manolo, raxo frexido con moitas patacas, carpacho dun togello. Erja xouba baixo unha jamba, Erja xouba baixo unha jamba,
Caldeirada de pescada, polvarrella con cachelo, año espeto, con cravo, sen año espeto, caldo de repolo, braqueo con Manolo, racho frixido con moitas patacas, carpacho dun tobello, jachouba, baixo unha jamba, jachouba, baixo unha jamba. A ver, Jaioso, agora sí que viñeron os bocadillos, non veo a paparota, xa toda a xente está contenta. Mira para aquelas dali como se ríu. Xa paparon na casa, non? Porque si esperades por aquí, vades negras, alabado sea Dios de alegría e a barriga chea. Jachouba, baixo unha jamba. Jachouba, baixo unha jamba. Caldeirada de pescada, polvarrella con cachelos, año espeto, con cravo, sen año espeto, caldo de repolo, braqueo con Manolo, racho frixido con moitas patacas, carpacho dun tobello. Jachouba, baixo unha jamba. Caldeirada de pescada, polvarrella con cachelos, año espeto, con cravo, sen año espeto, caldo de repolo, braqueo con Manolo, racho frixido con moitas patacas, carpacho dun tobello. Caldeirada de pescada, polvarrella con cachelos, año espeto, con cravo, sen año espeto, caldo de repolo, braqueo con Manolo, racho frixido con moitas patacas, carpacho. Jachouba, baixo unha jamba. Jachouba,